O que ten de espectacular, bueno, aparte das vistas que non vamos a ver moito, son as pedras e os ritos, o que decía Manolo, non? As lendas e deso do que imos falar agora. Ben, bueno, realmente está abrindo, vale, pois foi a vosa ansia. Sí. Son terribles. Moi ben, pois, bueno, como dicíamos, gusta a idea desa ansia, logo andamos ao ritmo rápido, vale, e que entendemos tal. Entón, pero hai cantidade e calidade de ritos, de lendas e de contos asociados a esta zona. Entonces, contaremos algúns. Esta pedra é a pedra da Pirocha. Parece ser que Pirocha, supoño que contexis, Donicela, Donosiña, comadreja, un vasco. Pero neste caso, supose que vende Donicela Mendaire. Que vende Pirocha de pedra. E aquí hai o conto dunha moura. Cando falamos dunha moura, na cultura popular galega, unha moura non é unha muller árabe dos tempos de Almanzor e todo isto. Unha moura é... O tempo dos mouros é perdida no leito do tempo, non? O tempo dos mouros é... touros... Pois entonces, o tempo dos mouros é lendas perdidas, non? É dicir, moi anterior ao cristianismo. Entonces aquí dicen que había unha moura, é dicir, que se aparecía unha muller dunha beleza descomunal, tipo unha top model pero con carne, sabes? Que é unha cousa, así con un pelo así destes, así que o vento fantal, que engallolaba os homes e que no momento en que se apuntaban o tal e estaban en pleno momento romántico, pois ela separábase do seu corpo e papábao, separaba o corpo da alma, papábao, comía o tal, como unha mantis, non? Ben, entonces, imos facer un paradiñas nun par de sitios destacados, pero vaya, que prácticamente case cada pedra daqui ten nome e grito asociado. É dicir, aquí hai 5 km cuadrados, o que din Solla e Quintiase, que sería o parque temático do megalitismo, do paganismo e dos ritos galegos, porque hai, pero mestísimo. Hoxe este sitio está evidentemente cristianizado, non? Se lle pon a marca, pero isto é unha cousa bastante habitual. Lugares nos que se fan ritos, non? Nos que hai, pois, hai que dir, non é religión, é superstición, home. A fronteira entre unha cousa e outra... É igual. O heavy metal acaba de ser declarado titulación universitaria, creo que no Reino Unido, o sea que... En calquera momento será creado unha religión, e terán millóns de seguidores, o sea que todo... Entonces, aquí o que se sabe é que había un ara solis, é dicir, como un altar para facer ritos ao sol.
os solpores aquí son espectaculares. Entonces, pues, eso é algo que se facía desde moi antigo. Igual que pasa con moitos outros lugares, quizá un dos máis exemplos mellores desto, sexa a Ermida da Lanzada. A Ermida da Lanzada, o baño das 9 horas, todo eso é cristianizar ritos persistentes que se perden desde a noite dos tempos. E tanto a noite dos tempos, porque ali hai poboados atopados e ferramentas desde a idade do bronce, o sea que podes tirar moito para atrás, non? E aquí igual, entón o que se fai é cristianizar colocando isto. Se fai unha pequena romaría, o 24 de xullo, pero se cree que viña sendo, aproveitando a cercanía, con 1 de agosto, que é onde se facían estes ritos anteriores, estes ritos das culturas célticas, que teñan outro calendario que tamén nos deixou a súa marca. No calendario celta, pois, o 2 de febreiro era un día señalado, non cambio de estación, que é para nós o 2 de febreiro? A Candelaria, non? Cando se casan os paxariños e tal, non? Pois responde a iso. Igual que outra época, outro cambio de estación, no calendario celta, do que imos falar agora en Portalén, que é un día tamén cristianizado e un día señalado, polo outono. Un día señalado para... Sí. O 31 de outubro e o 1 de novembro, non? Agora é todos os difuntos, todos os santos, fieles difuntos, máis difuntos que outros e tal. Eso ven de que o 31 de outubro era tamén no calendario celta outro cambio de estación. Para eles era o fin de ano e era a noite na cal as barreiras entre o mundo dos vivos e o mundo dos mortos se tambaleaba, non? E como cando ali en Melilla tumban abaixo a valla e unha cousa así parecida. Entonces, esa barreira se difuminaba bastante, entonces había que poñer ofrendas, poñerlle comida aos paisanos, e incluso había variantes de poñer unha calaveira con un fachón dentro para espantar os espíritus que nos veñan dar problemas. Os romanos eso pareceulles demasiado bruto, coller un paisano e botarlle os leóns é espectáculo, pero despois de morto vamos a respetalo, non? Entonces prohibiuse e a partir de aí se empezou a facer con remolachas, con nabos e despois con cabazas. Sónanos eso, verdad? É o que a través do cine e a través de que os irlandeses, unha epidemia de pataca tremenda, tiveron que marchar en masa a Estados Unidos e se popularizou o Halloween, é dicir, o Víspera de Todos os Santos, o Halloween, que realmente é iso, é dicir, é a celebración celta do Samhain, que aquí tamén se facía. Aquí leredes algunhas veces que eso do Samhain que é un invento. Non, é un invento, se acaso, o nome. Como en cada parroquia teña un lugar, en cada comarca teña un lugar, a noite dos fachos, a noite das candeas, a noite das caveiras, a noite dos calambús, a noite de este, de outro, para unificar, pois, un profesor dixo, pois de Samhain, Samaín, seguramente se diría así, ou poderías acabar dicindo así, pero é un invento, digamos, ese nome, non a celebración en sí, que é algo que realmente agora se intenta recuperar, ou se vai recuperando, pero algo que perviviu no rural, vamos, hasta en Vilaboa, sin ir máis longe, non? E en moitos outros lugares, en Ferrolterra, e, bueno, en moitas outras comarcas perviviu hasta, vamos, de forma tradicional hasta onte mesmo, non? Entonces, dentro desos mismos cambios de estacións, o 1 de agosto hai outro cambio de estación, e teño que leelo porque é impronunciable, vamos a ver, o 1 de agosto, sí, o mesmo rito de fertilidade para asegurar unha boa collete que os povos celtas celebraban o 1 de agosto baixo a festividade de Lugnasa, Luz con H intercalada, Lugnasa. Se ven a de bendita festa duraba un mes. Entonces, bueno, pois... Se lle busca un santo señalado cerca de 1 de agosto e que sea versátil por rural. San Antón, protector dos animais domésticos. Chacatá. Poñemos un altar, poñemos unha cruz e pasa a ser... É unha táctica, desde logo, bastante máis útil que cortarlle a cabeza aos que fagan, porque te podes acabar sin parroquia, sin freguesía. Entonces, e eso, pasado moi poucos anos, xa non se acorda, xa non sabes que era antes, que foi despois, e sempre se fixo, sempre foi por esta tal, e sempre foi difuntos, de que é unha cousa medieval, por isto, pois, digo que vende moito más. Algo que se vais por aquí, María? Unha plantilla o mellor saberes cal é. Dá uns froitos pequeniños, negros, que din agora que asume boísimo para os problemas de arandos, efectivamente. Vedes aí por aí, medra maisiños, ao lado das rochas, nas zonas, mira de aí entre as fendas das rochas.
E logo tamén, algúns que os bueno, depende dos sitios, que aquí no Monte Sibusante se conta, todo é baixo. Os tosos son baixos, as ericas, todo baixinho, porque os ventos as deixan que medran moito, os podan, efectivamente. Mirad entre as rochas, mirad aí nesa fenda ou aí, que medran un pouco máis, e os miramos, por exemplo, o río, normal, as zonas son frías, vai a medrar un pouco máis. A ver, es que te da brillo la pantalla y no... O máis alá, o Alex. Claro, o que se fala cos mortos neste caso logo non se fala, se non che queda voz ronca para sempre. Así que non podes, o que ti, a comunicación que ti faz cos defuntos, non podes logo decilo, se non queda ronco. Mira Mari, mira a pedra, mira que era a pedra, mira. Salta aí. Outra vez. Quedou no sitio, non unha pedra, bueno, esta quedou no sitio, pero quedou tamén que dices, esa colocaron aí, esa entre 4 tiparracos, ¡au! Guillermo, pero falta moito tiparracos, para colocarla. Esa pedra está realmente calzada, está colocada, está posta e empuñada, non? Entonces, esa pedra é o que se chama o marco do vento. O que din os vellos da zona é que aí o vento dá a volta. O vento ven e gira, non? É o sitio de porque dicir, o vento non é o sitio de dar a volta, pois dá aí. E de feito, marcaba o límite entre varios concellos. Penso que a división municipal cambiou algo desde entón, pero... Sí, bueno, dividía os concellos de Cotobade, Alama, Forcarell, Nedo, Cotobade e Alama. Eso sí puede ser, ¿ves? Más que la vuelta del viento, la Parece unha pedra fincada, unha pedra finca. un marco. Pasa que igual estaba aí... E o marco é... Non levantaran a tope. Significa que divide. Non é broma, No. O de pedra finca é pedra fincada, pedra de pé. Tamén o pedra fincada do Freire había moitos menires, non? Que son eso, non? Menir, non? Unha pedra fincada. É un menir, é decir, eso é... Menir, megalitismo, entonces, o que se sospeita é que era como é, se sospeita porque é habitual este tipo de menires, non? Este tipo de levantamentos en outros lugares, que eran ritos de fertilidade masculina, porque lo de ser unha forma fálica. Bueno, forma fálica, si te pos de canto, así... No, é que recórdame sempre un panfleto, un folleto que repartira un grupiño feminista, non un grupo feminista dos conocidos, un moi pequeno, exclusivamente compostelán, que repartía o Día da Patria, os tostavillas dicindo, oi no galego é machista e tal, porque está cheo de símbolos fálicos, como o raio. O raio, compañeira
dille ese home que vai ao urólogo xa, porque... non sei que... Ou hai un problema aí ou co concepto de rayo, pero vamos. Eso non é normal seguro, seguro que lagartos miran las pedras, ¿no? Y esto se hai que jugar así. Para baixar, imos a pasaremos pola pastilla esa, probaredes a alegría que hai deixada preparamos. Entón, mirarle muy despeso, para empezar, e simplemente nunha curva vamos a limpiar todo o no, vai. Bueno, pues él ali donde tiña as súas posicións, pero estaba interesado aquí nunha zona do Seixo, entón lle pideu ao rei, ao Alfonso VII, que lle dera parte de isto que lle deixaron utilizar. Entón o rei, así con moita coña, lle dixo, vale, pero douche o que é a pel dunha becerro. Entón este, nin corto nin perezoso, empezou a cortar o becerro en tiras, non? A pel do becerro, tiriñas, e fixo en 4 tiras que ocupaban un territorio de 30 kilómetros cuadrados. Entón, entón,
eso, o rei, o ver que, bueno, que este, o guardián que este tal, pues deulle a riseta ali, bueno, lle deu esas cosas. O sea que, o que ven a decir eso era posiblemente, bueno, non sei, supoño que sería lenda, ou non, a saber, igual foi unha gracia que fixeron entre eles, que eran amigos. Pero a cuestión é como un noble da lá do Salnés tiña posesións aquí e os mosteiros, os nobles, estaba repartido entre 4 familias, tiñan todas as terras e terreos de Galicia e, bueno, e do resto, non? En esa época, no século XII, por aí, máis ou menos que se remontaría a eso, pois as terras estaban en mans dos nobles, reis que estaban por riba, e sobre todo pois, tamén dos mosteiros, porque ademais, don Sanguero, despois, que sabedes que se quedou igual din que tamén o da Porta do Alén, eso de pasarse a outro lado, que tamén que ver con esa lenda, non? De pasarse, de quedarse así mirando o pasariño e quedarse aí 300 anos despistado. Este consigo o mosteiro, el tiña ali na fronteira, tiña o seu pazo, a súa vivenda, e o que pasou foi que quería ter fillos, non chegou a telos, e ao final pois, o que se cambiou, se mudou a parte eclesiástica, non? Se pasou ao mosteiro, non? O rei lle concedeu, pois, non sei se lle nomeou obispo ou un rango o abade do mosteiro. E foi ali eso, contemplando as maravillas que rodeaban o mosteiro, que se quedou aí in rama, non? Como lle chaman, que quedarse na rama, se quedou aí. E logo volveu aos 300 anos e lle contou Falamos do lobo, o que temos aquí o lobo ibérico, é unha especie, unha subespecie, é unha variedade propia da península. Entonces, inda que o lobo como especie non corre camiño a extinguirse, pero o lobo ibérico pues, xa é outra cousa, non? E ademais actualmente está levando moita caña, é dicir, vamos, o goberno actual é moi antilobo e fai normas nese sentido. Incluso hasta o nivel de querer dar para atrás acordos históricos, era de, bueno, pois o lobo, polo menos,
polo menos na parte sur da meseta, que hai menos, pois ali declararon non cazable baixo ninguna condición. Ahora nin eso. Hai proxectos para non reservar ni siquiera iso. O lobo é unha especie cazable, unha especie cinegética. O que pasa é que non é como o coello, non podes... Estes cazadores que salen por aí non poden pegar un tiro a un lobo sin máis. É dicir, hai que certas épocas, batidas, números e demais, non? A cuestión do lobo, que se di moitas veces, que hai moitísimos porque oi aquí, oi ali, é que a veces unha sola manada de lobos recorre moitísimos kilómetros. É que nunha noite andan dúcias de kilómetros. E nun mes móvense moitísimo. Entón, o lobo realmente non é que haxa tantos como pudera parecer. E o que sí, como todo, por suposto, é unha especie que hai que manexar, é dicir, cando un lobo ven por ser demasiado noviño, ven por ser demasiado maior, pois é repudiado nunha manada ou non ten un sitio propio e anda por aí solo, ese é un lobo que ao mellor é interesante ese centrar, pois, para hacer unha batida. Porque ese é o lobo que pode causar problemas, un lobo que non é capaz por sí solo de abatir un xabarín, pois a veces busca o fácil, e que é o fácil? O fácil é acercarse ás ovellas que non teñen un mastín. Porque se hai un par de mastíns con carlanca, con collar de pinchos, o lobo non lle interesa iso. Come moras, cogumelos, ratos e tal, porque se algo lle permitiu ao lobo sobrevivir todos estes anos é que come de todo. E esa é, pola contra, o martirio do lince, que come nun 95-98% coello. Pasan desperdicias ao lado e dicen, se non é coello, non se ve... Casi non se ve morir. E ese é un problema, porque hai unha misomatosis, unha enfermidade e caen como moscas. Entonces, o lobo, ademais, sabedes que sobre a especie, sobre as presas que come, ten un efecto positivo. Cando se acabou cos bisontes en América, o Buffalo Bill e toda esta xente, non? Se acabou cos bisontes e entonces en Yellowstone se declarou o primeiro parque nacional, pois aquí estiveron a piques de extinguir o bisonte. Entón, pois rápido aquí, alguén acordou e pois aquí temos os bisontes. A ver, para protexelo, cuidalo, mimalo, non se pode cazar. E además, quen mata bisontes? Pois os lobos. Pois de Yellowstone fora os lobos. E ao cabo de pouco tempo empezaron a ver que os poucos bisontes que quedaban que iban a menos. Que collían plagas, enfermidades... O lobo está facendo a tarefa de tan pronto aparece un cunha enfermidade, pois é o que elimina. Entón mantén sempre a poboación sana e alerta. Entón hubo que rapidamente volver a traer os lobos a Yellowstone. Esa é a tarefa que os cazadores se axudican para sí. Non, nos mantemos o monte sano. Non, vos non. Vos traedes coellos de Toledo, soltádelos por aí, o coello non escapa da xente, vai a comer os brotes, os pinos e os invernadoiros da xente. É distinto, non vos comparedes ao lobo porque... Exacto, pero claro, pero logo é fácil, ven o coello ali, danlle un pausazo e levan aí como... E levanos aí todo está, non? Entón, sempre facemos un chamado, sempre que xa o tema do lobo, a, por favor, querelo, conservalo, respetalo e, por suposto, hai programas de axudas, non falamos de que o paisano que lle coman o gando teña que conservar el o lobo do seu peto, pero hai liñas de axudas. E hai peritos especializados en detectar as trampas, porque a veces morre unha cabuxa ou morre un año de morte morrida, non de morte matada. Entón, collemos un angazo, damoslle un par de leñazos e mordeu no lobo. E antes de que vaya o perito e diga, mira chaval, vais a escolar a outro, xa na televisión de Galicia xa sale, volve o lobo no programa este que botan antes do informativo, o Galicia Noticias, para asustar a xente, non? Entre hermanos kosovares, que tal? Entre secuestradores de meniños, pois tamén, volve o lobo a comarca de non sei que. Había que levarlos para unha reserva, os terminalos, ou... E el jabalí, hablan mucho tamén del jabalí. E pois precisamente, a única capaz de controlar o xabarín sin ser un fulano con escopeta é o lobo. É dicir, un raposo non pode controlar o xabarín. Necesitas lobos para iso. E antes había tanto... Construído polos monxes do Mosteiro do Seira para facer a neve. Oiga, metíanse aí, apetían neve, aplasta cos pés, un traballiño delicioso para facer en xaneiro ou decembro. Aplasta a terra, veña máis neve, e logo... É que antes os dominios dos mosteiros eran potentes. Mendizábal sabía o que facía cando fixo esa amortización, polo menos tiña unha idea clara, non? Eles puxeron na marcha eles, xa se tiña persoas traballando civil, pois o secularon, como se diga, tanto non sei.
Ya me parecía bien raro que os paisanos hubieran montado un negocio. Yo decía, hostia, espabilados eran, ¿no? Los hay en el Candá. Viniendo gratis, estaba sometido a tributos, estaba regulado. Los hay en el Candá. A varios. Por aquí viñemos o Foxo do Lobo. Entonces, bueno, o Foxo do Lobo non vemos desde aquí, xa sabedes, non? É dicir, había que baixar aínda unha... Ainda había que baixar unha boca, pero estaba detrás dese monte, nesa vaguada. Entón, agora estamos, bueno, seguimos en Cotobade, non? É dicir, estamos en Cotobade desde a Pedra do Marco do Vento. Entón, ahora imos a pasar por Carballedo. E simplemente comentarvos que dentro dun pouco, veremos de frente os restos dun muiño de vento no alto do castro, que tamén desde o castro está excavado e está, bueno, fixeronse traballos de excavación a raíz do incendio do 2006, recordades ese ano de criminal, non? No que o deporte favorito entre os imbéciles, porque xa suele ser habitualmente, pero ese ano foi prender máis lume ainda. Pois precisamente a partir dese ano, pois quitada esa coberta, pois foi cando se fixeron, despois deso puxeron en marcha os traballos de facer o castro ali. Entonces tamén se intentou restaurar un pouco o muiño de vento, que pasa que o muiño de vento é circular, non só queda a estrutura, non queda nin o velamen, por suposto, nin siquiera o tellado que tiña inicialmente. Entonces, aparte que parece ser que foi un proxecto bastante fallido, según conta o arqueólogo da zona, que cando fixeron, pois, non deberon calcular ben, que non consta que tivese un tempo de... Exacto, non? É dicir, aquí está o... Aquí é onde aparcamos habitualmente e paramos para ver o Foxo. Esta zona aquí tamén, onde estamos, onde está todo este campo, todo este mar de toxos e xestas, que está ben bonito, verdad? Pois por aí no medio hai petroglifos, pero nunca paramos a velos porque, vamos, nós desde logo desistimos, é dicir, despois dun par de tardes coas pernas como Nazareno, dixemos, bueno, pois mira, xa os veremos noutra ruta, porque... Entonces aproveitamos para darse un par de avisos de saúde, de logística. Entonces, a próxima semana, que alguén lle dixen mal, non mirei xenda, que de memoria lle dixen que para semana era Segade, non, para semana é Alhama, a ruta da liberdade.